Que tal? Moi boas tardes. Estamos ante unha das semanas máis intensas dos últimos anos. O comisionista da trama, Víctor de Aldama, declarou ante o xuíz puxo o goberno contra as cordas, reventou o tabuleiro político e fixo durante máis de 2 horas por primeira vez en sede judicial e implica o presidente do goberno a 5 ministros, a un exministro e o terceiro número do Partido Socialista. Saudamos xa os que nos seguen en directo cando son as 6:30 en punto pola TVG2, pola canle secundaria da Televisión de Galicia, tamén os que nos seguen na redifusión, xa pola noite, por suposto, os nosos convidados. María Jamardo, xornalista del Debate. Que tal, como estás? Moi ben. Ben? Ben, sí. Interesante todo. Interesante. David Lema, xornalista del Mundo. Boa tarde. Que tal? Moi boas tardes. Pois esperando a ver que máis explota esta semana. Que non explote nada máis, que xa temos traballo abondo. E mira que chegaches de vacacións, imos ver como podes aterrar con certo xeito. Daniel Basteiro, director de Infolibre. Boa Que tal? tarde, como estás, María? Ben, e ti? Pois estupendamente, luns intenso. Luns intenso. Iván Gil, moi boas tardes, Moi boa xornalista tarde, María. del Periódico de España. Todo ben? Todo ben, Sí. esperando a novos incendios. Novos incendios. É que non somos un programa de humor, pero poderíamos dicir vaya semaniña para o goberno e para Ferraz, non? Pois sí. A verdade é que non son boas novas para o executivo de Pedro Sánchez. Son moitos focos xa. Son informacións cando menos preocupantes, reveladoras, nalgúns casos interesantes dende o punto de vista xornalístico, porque veñen a confirmar moitas das informacións que moitos levamos publicando un tempo en torno ás presuntas irregularidades deste goberno e de parte dos seus membros. E, dende logo, a declaración do señor Aldama, se hai unha cousa que pode apuntar á credibilidade que el xa se comprometeu a reseñar, a sinalar ou a reforzar con máis probas de outro tipo, documentais, gráficas, non o sabemos, pero é o que comprometeu coa Fiscalía para quedar en liberdade, que autoinculpa o propio Aldama de algúns dos delitos sobre os que está a ser investigado. Ninguén se pega un tiro no pé se non quere conseguir algo a cambio. Non ten moito sentido, parece, non? Imos entrar xa en materia porque imos precisar ir con certa orde xa que é un tema amplo, denso, unha manta, dicíamos estes días, moito máis densa do que agardábamos. Por primeira vez, como dicía ao comezo, noméase, implícase a Pedro Sánchez nunha sede judicial e o fixo así. Esa foto se hace en un sitio reservado, en el que solamente estamos el presidente, Koldo y yo, en el que el presidente me dice, palabras textuales, gracias por lo que estás haciendo, me tienen informado, y le digo, no tiene que darme las gracias. Non ten que dar máis grazas. Bueno, por primeira vez desminte a versión que dera o presidente do goberno, que dixera que esa fotografía sacouse nun sitio público non de ámbito privado e que tampouco falara nunca con Víctor de Aldama. Sí, o que temos aquí é basicamente dúas versións moi diferentes, non? Moitas veces casos de corrupción pois son destapados ou cobran unha importancia grande porque alguén tira a manta, non? Isto que se supón que fixo Víctor de Aldama a semana pasada. O saír da cadea, da prisión provisional na que se atopaba, dixo si Pedro Sánchez quiere pruebas, las tendrá. Pois eso estamos esperando, non? O goberno de momento di que todo é mentira, di que non ten credibilidade alguén que é presuntamente un delincuente, mesmo se ten querelado contra el coa plana maior, non, da executiva socialista, non? Creo que hai que ser prudente, evidentemente, como digo, en moitos casos hai alguén arrepentido ou alguén que chega a algún tipo de acordo o que vai presentando probas. Esas probas de momento non están aí, hai un cruce de versións, xa están as dúas judicializadas e eu creo que conforme avancen os meses veremos se todo isto que di Aldama se queda na súa propia versión ou se ten mesmo documentos, grabacións ou algo que implique de maneira contundente e irrebatible pois a todas esas persoas e dirixentes tan importantes do goberno do Partido Socialista. Agardábamos que tirara a manta, pero creo que a todos nos sorprendeu ese día coa axilidade que se fixo ao longo da mañá, porque foi en moi poucas horas empezaron a sair moitas informacións, pero sobre todo chamounos a atención que se implicara o presidente do goberno, non, con esa fotografía. Sí, bueno, eu creo que para empezar hai que sinalar que Aldama é un
posible criminal confeso xa, non? É dicir, cando el apunta a diferentes membros do goberno, evidentemente el sabe cales son as investigacións que se están facendo, é coñecedor de que a medida que el vai tirando da manta, sexa verdade ou mentira o que conta, vai favorecer ahora de ter unha posible reducción de condena. Dito cal, moitas das cousas que ele está contando coinciden precisamente Co informe da UCO, co non? informe da UCO. Por exemplo, estaba eu pensando agora mismo que ese mismo día sale o goberno en tromba a intentar ridiculizalo, non? Sí. Casi cando el di que tiña vínculos ca Garda Civil, co FBI, non sei con que Sí, logo falaremos diso, que creo que temos por aí esas declaracións, logo podemos retomalas, sí. din que é así un pouco unha especie de axente da tía, non é o que quero chegar é que nesto cabe a foto de Sánchez, é que moitas das cousas que ele está a contar pouco a pouco vanse demostrando que se non son certas e que teñen un punto de veracidade que haberá que esperar a onde chegue a investigación para ver o seu alcance real, non? Neste caso da Garda Civil, estaba pensando na medalla ao mérito con distintivo blanco que se lle concede, que é unha medalla que non se concede a calquera, non? Concede a alguén que realiza un operativo especial con certo éxito e demais, e todavía estamos esperando un pouco a onde chegan esas explicacións, non? No relativo á foto, eu recordo cando o Mundo publica esa foto no meeting de Pepo Hernández, creo que era, que todos estamos agardando as explicacións do presidente, que ata ese momento tiñamos que ir a 2 días solo, nas que el se refire a Aldama, se non creo. Son 2 días, unha en Portugal e outra no Congreso, que el ven a dicir que nunca cruzará unha palabra con el, non? Bueno, haberá que ver hasta onde chega a investigación para ver se en verdade todo chega ao presidente. Eu creo que decir que o presidente está na cima da trama agora mesmo parece un pouco exagerado. Dicías que o presidente do goberno prácticamente como que se mofaba de Víctor de Aldama, e como quería seguir unha orde cronolóxica, quero que escoitemos as palabras do presidente precisamente ese mesmo día. A ver, o sea, menuda inventada. O sea, poco menos que yo, en fin, estaba esperando a que llegara este señor al meeting para poder hacer el meeting. Es que, de verdad, es que, insisto, es la prueba de que la estrategia de defensa de este personaje es la mentira. Iván, menuda inventada. Non sabemos se todo o que dixo Víctor de Aldama é certo, que sí, e que o xuiz considerou que debe estar en liberdade por iso. Sí, bueno, a ver, si é certo que é chamativo, quero decir que hai algúns empresarios do IBEX que non teñen tan fácil reunirse co presidente do goberno, é chamativo que este empresario, con todos os meus respetos, naquela época, que certamente non un recén chegado presidente do goberno, que todavía ten unha senda moi grande, eu creo, por tocar fíos cos grandes empresarios, que priorizase desta maneira este pequeno, mediano empresario. A marxe desto, por contextualizar e relativizar tamén todo un pouco. Moitas das acusacións que fixo máis alá de que faltan as probas en sede judicial, algunhas falou de comisións e o titular é mordidas para tal, pero logo na mesma declaración matizaba, dice, bueno, pero non llas din, non cobrou. Bueno, non cobrou cobraron todos menos un, non? Algúns non cobraron, etc. Sobre as implicacións de Sánchez como nesta cúspide, eu que creo que si fai certamente é desmentir o presidente do goberno, que si que nunha recente viaxe, cando o Mundo publicou esa fotografía, eu viaxaba con él acompañando o viaxe a India en conversación informal cos xornalistas, dixo que non o coñecía de nada, que nunca se cruzara unha palabra textualmente. Bueno, de feito, públicamente, con ese empresario cocal, eso sí se públicamente nesa viaxe, creo que lle repreguntades 2 veces, non? Precisamente porque non respostaba, e logo dixo, Aldama, no, o rescate de Air Europa, creo que foi algo así, non? Sí, bueno, eu creo que tiña bastante interés en desmentir, dar a súa versión de que non tiña, nunca tivera ningún tipo de relación con este empresario, que non o coñecía, lógicamente, si logo seguimos preguntando por outro tipo de cuestións, Air Europa, o del Seagate, etc.
pero a primeira versión que sai casi prácticamente del senlle preguntar eso, decir que non tivo ningún tipo de relación e non se cruzou unha palabra con esta persoa na súa vida. Eu creo que este tipo de personaxes se soen gravar casi todo por onde pasan. Co cal, bueno, veremos que tipo de probas, pero sempre contextualizando que tuvera algún intercambio de frases co presidente do goberno, eu creo que eso que non o implica máis alá, según a propia declaración que el fixo no Vale, logo falaremos desas supostas mordidas deses sobres, pero falaba agora mesmo Iván precisamente do contido desas dúas frases que ao parecer di Víctor de Aldama que se cruzou co presidente do goberno, non? Grazas polos traballos prestados, non? Bueno, a min pareceme moi ben facer cábalas, pero o que hai que ir a que temos en riba da mesa é a realidade, non? E a realidade é que o señor Víctor de Aldama confirma que ese viaxe que moitos, insisto, publicamos hai tempo, que fai Delcy Rodríguez, que negan por activa e por pasiva que estivera ninguén aquel día, que ninguén fora consciente de que chegaba, que non sabía ninguén, que atoparon a crise diplomática creada ali en Barallas e hubo que enviar de urxencia ao señor Ábalos, que non sei que tiña que facer cando non era o responsable de exteriores, é dicir, deron ata 5, 6, 7 versións distintas dende o goberno cando chegou o escándalo do Delcy Gate, aplaudiron todos no Congreso, postos en pé, o ministro de Transportes, José Luis Ábalos. Entón, de que estamos a falar? De que se confirma coa declaración de Aldama o Delcy Gate? Sí, confírmase o Delcy Gate. Que sabían un mes antes que chegaba? Sí. Que había unha invitación do PSOE porque sabía o goberno que tiña un veto por parte da Unión Europea para pisar espacio Schengen? Tamén. Que se tratou de lucubrar como podería salvarse esa prohibición? Tamén. Que había varios ministros invitados a unha cea programada que o propio Víctor de Aldama preparou para que se xuntaran con esta señora vicepresidenta do dictador Nicolás Maduro? Tamén. Entón, mesmo que Marlaska, non? Creara unha zona de seguridade. Que Aldama non coñecía a Pedro Sánchez? Falso. A primeira na frente, porque cando Pedro Sánchez sai dicindo nunca coinciden con este señor, non sei de quen este home que vostede me fala, e resulta que o día seguinte sae a foto, a proba irrefutable de que sí se coñeceron, de que, como di Aldama, era unha zona privada, non era nun meeting que vou pasando, segundo pasa polo meu banco, fago así e saco un selfie con el. Non, non, estaba preparado e, dende logo, accedeu a unha zoa privada para facerse esa fotografía. E quen filtra esa fotografía e quen a fai é Coldo. E hai que lembrar que tampouco é unha especulación dun presunto criminal responsable ou un imputado, ou pouco creíble, como di o presidente do goberno do señor Víctor de Aldama, que xa veremos, que ten o seu, que o señor Ábalos, o señor Santos Cerdán, sinalado agora por unha mordida non menor, e o señor Coldo García Izaguirre, eran os tres que viaxaban con Pedro Sánchez no Peugeot vermello, no que retomou a campaña para volver a recuperar o seu liderazgo no Partido Socialista. Eses tres homes, que curioso que sexan os únicos corruptos deste país e que Pedro Sánchez, que era o carto que viaxaba con eles nese vehículo, non saiba nada de ningún deles, nin de Ábalos, o que destituíu, por certo, sen saber todavía por que o destituíu, aunque moitos sabemos por que o foi. E todavía non se deron explicaciones de por que cesou como ministro. E todos saben por que cesou como ministro Pedro Sánchez o primeiro. Está claro que algo debería saber. Quería retomar tamén o que dicía antes Lema sobre as mofas de certa parte do goberno para referirse a Víctor de Aldama. Imos recuperar unhas declaracións do ministro Bolaños. Muchos delincuentes confesos utilizan este tipo de estrategias de reconocer sus delitos y de intentar ensuciar a otras personas y nadie les da credibilidad alguna. Le ha faltado decir ser agente de la tía y por tanto yo a este hombre credibilidad ninguna. Credibilidade ningunha. Non é casual que escolleramos as declaracións do ministro Bolaños, senón que hai prácticamente, creo lembrar, un mes, o ministro Bolaños anunciou, despois do Consello de Ministros, a creación dun órgano independente precisamente para amparar os informadores que axudaran nos casos de corrupción. Nese caso estábase a referir o caso Gürtel, e desta volta parece que non
está a amparar a eses informadores, non? Home, si non, é dicir, só faltaría, non? Que lle dera as gracias, dimitira, non? E dixera todo o que di ese señor. Non é paradóxico que se crea ese órgano. Bárcenas sí, o señor Aldama non. Vale. Bárcenas. Sí? Toca a mí, non? Sí, Vale. sí, tócache ti. Bárcenas. 9 carpetas presentadas ante o xuiz, uns estadillos dunha contabilidade paralela. Por exemplo, David Marjaliza en Púnica 1 milleiro de documentos. Isabel Jordán en Gürtel un disco duro con un montón de arquivos. Aquí ainda non sabemos ante que estamos. Eu insisto, eu son prudente. Se este señor aporta as probas, pois fantástico, non? É evidente que o señor Aldama está nunha situación moi comprometida, pero non polo que el diga ou recoñeza, sino pola propia actividade da UCO, pola propia acción da xustiza. Entón, o que estamos a ver é claramente unha estrategia de defensa. Si el pode aportar probas de algún xeito que despois terán que ser sometidas a revisión, tamén estas probas, estaremos ante un grande caso de corrupción. Si non, pois veremos, non? Aquí está por ver si estamos ante un Bárcenas, si estamos ante un Marjaliza, si estamos ante un Jordán, ou si estamos ante un Pollo Carvajal, que minte para implicar a Pablo Iglesias, ou estamos ante un Yamal Zougam, que inventa mentre lle paguen calqueira tipo de falacia sobre esa conspiración. Pregúntoche, ti crees que se autoinculpa de todo isto? Porque falou de 25.000 euros o xefe de gabinete de Montero, 15.000 o número de tres do PSOE, os 50.000 que lle reclamara o ministro Ángel Víctor Torres, pero que non chegaron, 650.000 a Ábalos, 300.000 a Coldo, son máis de 1 millón de euros. Claro, pero é que a miña opinión aquí non é relevante. O relevante é o que se poida falar en sede judicial e o que poida probar Víctor de Aldama. Ten probado algo Víctor de Aldama ata agora, máis alá de estar sometido, evidentemente, á presión de moitísimos anos da cadea e de estar moi interesado en chegar a algún pacto, por exemplo, coa Fiscalía para reducir a súa petición de pena? Evidentemente que sí. Está nunha situación comprometida porque as probas contra él e contra Coldo García e probablemente contra Ábalos lle deparen a esos tres que evidentemente tiñan pois entrada no goberno e que están sometidos a indicios apabullantes por parte da UCO, teñen interese en chegar a algún acordo judicial para rebaixar as súas penas? Eu non teño ninguna dúbida. De aquí a que o que é un presunto delincuente, e todos o sabemos, teña credibilidade absoluta e calqueira cousa que diga él é considerado palabra de Dios, eu creo que hai un tramo. Eu non desvoto, eu non digo que non poida haber máis cousas. Eu non digo que o que di Víctor de Aldama sexa mentira. O que digo é que nun Estado de Dereito haberá que probalo. E aquí hai, evidentemente, intereses por todas partes. Por Víctor de Aldama en decir que isto é así e por parte do goberno en quitarlle importancia ou mesmo desmentilo. Agora seguimos falando. Quero que escoitemos a Víctor de Aldama o día que saíu do cárcere e o día seguinte. Como tantas pruebas quiere, que no se preocupe el señor Sánchez, que va a tener pruebas de todo lo que se ha dicho. ¿Usted tiene pruebas de todo lo que ha dicho? Obviamente, si no, no lo diría. Queda más. Lema, vou contigo, el insiste en que ten probas. El insiste en que ten probas, pero é verdade que de momento non están saindo. Eu estou con Daniel en que de momento o que ten o PSOE é un problema político. É dicir, o partido que chega ao goberno cun discurso anticorrupción chega ao seu congreso, que creo que arranca este viernes. Fin de semana, sí. Asolado por un caso de corrupción, ademais tocando a un exministro man dereita do presidente como é Ábalos, que recordemos foi o que abriu, se non recordo mal, a moción de censura contra Rajoy pola corrupción. Non? Agora, dito isto, é verdade que el de momento non está ofrecendo probas, por exemplo, das comisións que supostamente lle paga Santos Cerdán ou o xefe de gabinete da ministra de Facenda. Non. Que ocorre aquí? Escoitábamos antes a Félix Bolaños dicindo ser un axente da tía. E de repente, todos hoxe vemos un vídeo no que un coronel da Garda Civil lle di moitas grazas polo traballo excepcional que estás facendo para as Forzas Armadas. Non? A onde nos leva isto? A que cada vez o seu discurso parece que se asenta sobre unha base xa non críbel, senón que ten certa verdade.
eu creo que hai que ser prudentes, evidentemente. Eu sempre dixen que é o traballo da xustiza o que dirá hasta onde chega, non? Pero é moi difícil crer que se hai unha trama tan grande e que afecta a Coldo e a Ábalos, que son dous homes que tiñan mando total no goberno, no partido, non haxa máis tentáculos, non? O que se ven intuindo nestas últimas horas por parte do goberno ou por parte dos membros do Partido Socialista é que creen a parte de Coldo de Ábalos, pero non creen a parte que os atañe a eles, non? Sí, bueno, que eso tamén vai ser interesante. Quero decir que hai máis implicados e imputados por ahora está o señor Coldo García. Teremos que escoitalo tamén que declaracións fai en sede judicial. De momento está aforado, pero bueno, creo que Ábalos tamén pidiu declarar voluntariamente. Tamén será interesante a ver que din ambos. Sobre todo o señor Coldo García, que parece ser que, polo menos según os indicios ata agora nos informes da UCO, era quen máis relación tiña con este presunto cabecilla da trama. Isto tamén deixa entrever varias cousas. O primeiro, eu tamén coincido, hai varios indicios polos dous lados. Eu coincido que a propia posta en escena do señor Víctor de Aldamas en papéis, falando de memoria un pouco. Levaba preparando 4 horas, non, no cárcere esa declaración co seu abogado. Pero bueno, é chamativo, non? Que solte todo un pouco de carrería, de memoria, de tal, o seu abogado fai as preguntas pertinentes, lóxicamente, pero bueno, a marxe desto, indo co abogado tamén, por outro lado, bueno, pois é un abogado moi reputado, especialista en chegar a acordos con Fiscalía Anticorrupción, co cal entendemos que non quere botar polo chan a súa reputación engañando a Fiscalía Anticorrupción, non? Conseguindo un acordo e logo non ter ningún tipo de proba máis alá destas autoinculpacións que fai, que xa é bastante, que se autoinculpe como cabecilla desta trama. Pero bueno, por outro lado, eso, eu tamén estou pendente e creo que debemos escoitar o que din Coldo e Ábalos, sobre todo Coldo, porque era o que tiña relación directa según os mensaxes que están nos informes da UCO, e hai mil posibilidades, mil hipótesis. Bueno, vai tú ver se Coldo pois non pedía cartos en nome de terceiros, porque igual era moito que el pedía. Bueno, aí ábrese... Coldo quería máis, estábamos escoitando e lendo estes últimos días, non? Xa deu unha versión en conversación cun medio onde di que o 95% do que di Aldama é mentira. El me pidió unha foto con el presidente. Pero quere dicir isto que hai que creer todo o que diga Coldo, unha persoa que está, por suposto, rodeada de indicios incriminatorios? Pois probablemente tiña os seus propios intereses. Eu insisto, decir, as sospeitas, o que un crea e o que lle diga o corazón non ten moito percorrido nas probas judiciais que se teñen que dar. María, que sei que estabas anotando cousas, supoño que para responderlle... Bueno, eu xa estou acostumbrada, non? Non vou a seguir a tesis oficialista. Eu cubro tribunais, cubro investigación. Eu estou segura, digo, de que Aldama vai entregar pouco a pouco documentación incriminatoria. A partir de aí, digo tamén porque o señor Choclán, o seu abogado, non é un abogado calqueira, ex-magistrado do Tribunal Supremo, foi xefe do Gabinete de Estudos Xurídicos do Consello Xeral do Poder Xudicial, e non é un abogado que vaya a solicitar unha declaración voluntaria sen saber que hai un respaldo documental, gráfico, chamadelle como querades, para poder soportar as afirmacións que, insisto, incriminan e efectivamente poden ser parte dun pacto, por certo, legal entre a Fiscalía e o imputado, porque está así recoñecido no noso ordenamento, e tanto é así que a Fiscalía considerou suficientes as afirmacións de Aldama para polo en liberdade. E para min non hai proba máis gráfica, máis evidente e máis tanxible aos ollos dos españois que a Fiscalía Xeral do Estado, que é a supervisora última da Fiscalía Anticorrupción, neste caso do señor Luís Pastor, que é o fiscal asinado a causa, e o seu superior, o señor Alejandro Luzón, deran por boa esa comparecencia como suficiente para acordar a liberdade provisional do señor Aldama
sabendo que unha semana antes a Sala de Apelacións da Audiencia Nacional confirmou a cadea porque dixo que había risco de destrucción de probas porque tiña cartos no estranxeiro e que había risco de, ou existía risco de fugarse precisamente pola mesma razón, unha semana antes. E sen documentos, é sen documentos aportados. Quero dicir que pode ser todo polémica que queramos, pero é un feito, non é unha opinión. A Fiscalía é un feito que acordou solicitar a posta en liberdade do señor Aldama despois da súa declaración voluntaria, é un feito. E que o xuiz Santiago Pedraz, nunha causa declarada secreta, que non é na que testificou o señor Aldama, que é o tema do IBE dos hidrocarburos, acordou inmediatamente esa posta en liberdade, insisto, sen documentos, solo coa versión prestada ante outro maxistrado, Ismael Moreno, noutra causa diferente. En sede entón, judicial, de verdade, podemos falar do sexo dos anxos, pero esos son feitos. Ti dis que esa decisión para ti proba moitas cousas. Non proba nada, proba un feito, que para a Fiscalía é válida a súa declaración. María, deixa agora falar O alemán. único que creo que foi unha decisión polémica, porque como... Bueno, claro, é a miña opinión igual que o outro é a túa opinión. A mía non é unha opinión, é un feito que a Fiscalía apoiouse nesa declaración para acordar a liberdade. É un feito ou non é un feito? Non é unha opinión. O análise que facías, onde quero chegar... Eu dou datos. É que cando se priva alguén de liberdade é unha decisión que tes que ter moi atada, non? Entón, que por unha declaración sen que se aporten probas se remita esa decisión é polémico. Dito cal, gustaríame facer unha sola aclaración. Eu creo que o goberno, mentres non avance a investigación judicial, o que ten é un problema de credibilidade e transparencia. Por exemplo, e agora volvo ao que dicía María sobre a visita de Delfi, non? Eu recordo cando se publicou aquela mensaxe de Sánchez dicíndolle bien a Ábalos cando el lle di que vai a vir Delfi Rodríguez. Nese momento no que Sánchez está nunha declaración institucional, creo que en Bruselas, contando a súa versión do ocorrido, temos a Pilar Alegría dicindo unha versión contraria. Eu creo que estes son os detalles que ata o momento están xogando moi en contra da credibilidade do goberno, hasta que a investigación, repito, avance. Hasta que teña un problema... Chega agora a previa do Congreso do Partido Socialista e chega cun Pedro Sánchez tocado, non? Un dos seus pesos pesados, o número 3 do Partido Socialista, Santos Cerdán, ao parecer, segundo Víctor de Aldama, podería ter recibido 15.000 euros nun sobre. É unha das figuras que máis tocada chega a este Congreso e podería ser o vindeiro imputado? O que máis o vindeiro imputado non me mollo tanto, pero que é evidente que sí que chega tocado, pero porque tamén temos que facer... María o comentaba un pouco antes, é certo que Santos Cerdán era o número 2 de José Luis Ábalos, do anterior secretario de organización, durante moito tempo. Co cal, non digo invigilando, porque lóxicamente era o seu número 2, pero estuvo moi cerca del. Dito isto, tamén con Coldo García, era unha persoa da confianza de Santos Cerdán, que el trouxo desde Navarra e o trouxo el a Ferraz cando Pedro Sánchez volveu presentarse a secretaría, aquelas primarias da Secretaría Xeral para recuperala. Quero isto decir que soupese algo, estivese implicado, non, pero si é certo que o círculo se acota bastante sobre el. Ou polo menos a hora de dar a alerta de estas personas, aquí pode haber cousas raras ou podemos abrir incluso investigacións internas. Cal é a paradoxa de que o implicase Víctor de Aldama? Se ven o presidente do goberno, o secretario xeral do PSOE, avanzara xa que iba a haber cambios profundos na executiva, a paradoxa é que con estes señalamentos eu creo que
quedan blindados no sentido de que non se pode ora prescindir nin del, nin da vicesecretaria xeral, a vicepresidenta primeira, Mar Jesús Montero, que se apunta ao seu jefe de gabinete, porque o mensaxe sería un mensaxe moi de perda de confianza. Aí quería ir, Iván, porque hoxe tivo unha oportunidade brillante o presidente do goberno, xa que anunciou esa pequena remodelación de goberno coa saída de Teresa Rivera. Ter modificados máis postos sería un sinal de debilidade? Eu creo que sí, de feito, o momento, as remodelacións son unha cuestión que atinxe solamente o presidente do goberno, el decide cando, como e con quen. Pero o lóxico, o que apuntaba todo o mundo, dentro do Partido Socialista, como incluso no goberno, o que podía opinar, porque falaba máis ben opinando, era que se compaxinasen tanto no tempo, porque coincidían ben. Teresa Rivera ainda non tomou posesión como vicesecretaria na Comisión Europea. Co cal o lóxico sería acompasar a remodelación tanto no partido como no goberno. Precipitouse e finalmente pieza por pieza, non? Co cal perdes tamén esa oportunidade de facer acompasar todas as remodelacións. Tamén se chegan ao grupo parlamentario ou no Senado. Bueno, eu creo que é un freno de mau ante esta situación, pola lectura que se poidese facer. Veremos que o que ocorre neste congreso, está claro que hai moitas pezas deste tabuleiro que quedan tocadas, pero nestas últimas horas estamos vendo que hai un home máis forte. Non vos parece, Óscar Puente? Totalmente. Está tan calado que é tan significativo o seu silencio. Unha persoa que non é precisamente que se caracterice pola súa continencia e mesura verbal, en ningún caso, que foi un dos defensores acérrimos do goberno nos últimos escándalos, polémicas, como queramos chamarlle, que salpican o Executivo. Dende o punto de vista político tamén hai responsabilidades, porque aquí escoitamos moitas veces que había que asumir responsabilidades políticas, aínda que non houvese delitos confirmados sobre a mesa, pero eso era para outros, non para os nosos. Para os nosos é unha vara de medir moi diferente. Pero o silencio de Óscar Puente a min chámame a atención dende hai días. Non se pronunciou absolutamente para nada, mantén un perfil técnico moi ceñido ás súas funcións dentro do ministerio que lle compete, publicando avances, melloras, logros, obras acometidas, todo tipo de cuestións que se ciñen, insisto, dentro da súa responsabilidade actual como ministro. Dende logo, tamén foi moi revelador no seu momento o informe que fixo, a auditoría interna que fixo da etapa de transportes anterior á súa chegada, na que tamén había un intento por pechar unha etapa e, a partir de aí, chega unha nova na que eu non teño nada que ver, non chego limpo a este departamento. Pero a min, insisto, co próximo Congreso Socialista ás portas, e sabendo que hai dous persoas que se disputan clarísimamente esa máxima confianza de Pedro Sánchez neste intre, que son a señora Montero e o señor Puente, aquí hai movementos de fondo, dende logo, marexada de fondo, como diríamos en termos mariñeiros, para poder posicionarse de cara a esa, insisto, confianza de Pedro Sánchez, que dende logo non ten quen lle tusa neste intre e que seguirá liderando o Partido Sanchista como ten feito ata o de agora. Ti pensas, Basteiro, que tamén estás aí reforzado, Óscar Puente, despois da Dina xa, porque vimos como comezou a traballar na xestión da Dina, non tivo tempo para meterse nas leas políticas desa semana, nas que tanto o seu partido como a oposición se enfundaron. El seguiu traballando e hoxe, pois sí, chama a atención a súa postura, non? Sí, bueno, a mí non me chama a atención que os dirixentes do Partido Socialista non saian, sabes, autoinculparse e decir todo o que di Aldama é certo, non? Están en unha evidente loita pola percepción pública, minimizando todo o que diga Víctor de Aldama. Ata aí, a verdade é que non é nada de extrañar. Sobre os cargos do PSOE, ninguén o sabe. Se falamos de información, ese é un segredo moi ben guardado, aínda que nos pareza que non, hai máis cousas que Víctor de Aldama e estes casos en xogo e na mesa sobre o Partido Socialista, entre outras cousas, por exemplo, a moi baixa cota de poder institucional que ten o Partido Socialista en autonomías ou en cidades. Eso é cousa de partido, non? É dicir, a preparación para o próximo ciclo electoral, o propio desgaste que poidan ter algún
algunhas desas figuras, non? Os equilibrios internos no goberno. É dicir, aquí as dúas figuras fundamentais neste momento no Partido Socialista, despois de Pedro Sánchez, que non ten rival neste congreso, son claramente Santos Cerdán e María Jesús Montero. Se esas dúas pezas siguen, por moito que cambien outras, eu creo que non poderíamos estar a falar dun congreso de grandes mudas nin de grandes cambios, non? Que pasa? Que como todos os planos se misturan, pois parece que se os mantén agora, non? Está de alguna maneira apoiándoos frente a un suposto caso de corrupción, si os cambia habendo outros motivos para, o mellor, darlle un impulso ao partido para os próximos anos, o ciclo electoral, o que se ven, pois parecerá que os cambia porque son culpables. Entón todo vai parecer mal. Xa o sabía, entonces é difícil cando a sombra da sospeita pois pode actuar nun sentido ou totalmente no contrario, non? Así que eu creo que está por ver. O que nos chega por parte do Partido Socialista é total opacidade, como sempre, neste tipo de nomeamentos que dependen dunha soa persoa, ainda que despois teñan que estar ratificados. Polo que eu vexo, e xa non só por este caso e porque Santos Cerdán é certo que trouxo a Koldo García de Navarra e era o segundo de a bordo de José Luis Ábalos, pero que leva uns anos tamén moi complexos e moi complicados na xestión dun partido que ten menos cotas de poder que cando el tomou a responsabilidade de ser secretario de organización. Así que eu creo que todo está bastante aberto e evidentemente o que estamos a coñecer tampouco axuda moito a Santos Cerdán, non? Perfectamente o Partido Socialista, o propio presidente pode esgrimir algúns de todos os outros, non? Elementos sobre a mesa para darlle un impulso novo ao partido e aproveitar tamén para poñer en parece certa distancia. Dito isto, non o sabe ninguén. Bueno, e faltanos tamén por saber, e xa pecho este tema de Víctor de Aldama, esas 7 reunións que hoxe non nos vai dar tempo de falar delas, que sostén que Begoña Gómez mantivo con Víctor de Aldama. Habería que saber tamén se foron na Moncloa ou onde, pero temos que seguir falando de actualidade porque esta mesma mañá o fiscal xeral do Estado, que xa sabían que vostedes que estaba a ser investigado polo Tribunal Supremo, un informe da UCO atribúelle un papel preeminente na filtración de informacións sobre a parella de Díaz Ayuso. Agardábamos este informe tan demoledor. Por que demoledor contra o fiscal xeral do Estado, Iván? Sí, bueno, aquí apuntillar que o que estamos investigando, aínda que o que se está investigando, aínda que é moi grave ter imputado un fiscal xeral, claro que sí, estás investigando a través de como chegou a medios de comunicación certa información, non? Porque é verdad que hai moita ceremonia da confusión, nun principio se apuntaba así, o que se estaba investigando esa distribución dos correos. Ben certo é que cando hai esa actuación, a información xa estaba nos medios de comunicación. Entón, lóxicamente, os medios de comunicación, cando foron citados, pois non revelaron as súas fontes e o que se está investigando agora é como se chegou aí. Co cal, isto tamén, pois por todo un pouco en perspectiva de que non é que é moi grave que este imputado, o fiscal xeral do Estado, pero, bueno, que non é un caso de corrupción, unha cuestión tan sangrante. Lóxicamente, estuveron 8 ou 10 horas no seu despacho buscando documentación, hai un volcado do seu teléfono, haberá que ver hasta onde chegan os investigadores e que sai de todo eso. Pero, bueno, polo menos eso, contextualizar que non é unha cuestión desde o meu punto de vista que faga caer os cimientos da democracia, da división de poderes, etc. Estamos falando, ademais, de que, vou dar unha opinión co permiso de María, estamos falando do primeiro fiscal xeral do Estado imputado. A min paréceme gravísimo. A diferencia entre o que estábamos falando antes do caso Aldama e esta é bastante sustancial xa a nivel xurídico. Quero dicir que un fiscal xeral do Estado este imputado por revelación de secretos
por enviar, estamos coñecendo, aínda que xa publicáramos moitos antes, os mensaxes, as mensaxes, perdón, que se envían entre diferentes membros da Fiscalía para elaborar un relato político. Previo a que o propio denunciado sexa informado. Sí, eso é, porque aquí estamos falando dunha noticia do diario.es que creo que se publica ás 6 da mañán. Na cadena SER tamén. Na cadena SER Eso é o día seguinte, non? Eu Sí. creo que a originaria é o diario que ás 6 da mañán publica a noticia de que se está investigando por fraude fiscal a parella de Isabel Díaz Ayuso. Ás 3 horas Que é unha comunícase... matización a outra noticia previa, non? No, iso é a nota de prensa posterior. A portada. Eu creo que nos estamos aí liando un pouquiño, non? Pero bueno, o feito que se está investigando é como él, por detrás, elabora un relato político. De feito, hai unha mensaxe moi clara que lle envía ela a Pilar Rodríguez, que é a fiscal xefe provincial de Madrid, ca que intercambia varios mensaxes, que é a seguinte: nos están ganando el relato. Quero dicir, a Fiscalía está para protexer os cidadáns, non para elaborar relatos, tampouco está para desmentir informacións, porque eu acórdome de aqueles días nos que se empezan a publicar estes mensaxes que había quen equiparaba o que estaba facendo a Fiscalía co que estaban facendo os medios de comunicación. Non, perdón, un medio de comunicación está amparado pola Constitución para facer según que publicacións, non? Pero a Fiscalía o que non pode revelar secretos de ningunha persoa privada. De ningún tipo. O fiscal xeral do Estado aínda está ali, o Goberno blindouno, hai xa un mes, haberá que saber agora cales son as seguintes reaccións dende o Executivo, pero hoxe pola mañá tamén soubemos que este mesmo venres Juan Lobato, o secretario xeral do Partido Socialista de Madrid, será citado a declarar como testemuño precisamente por este caso tamén, María. Bueno, é que a cousa é bastante complexa para resumila. Sí, é que son dous temas moi complicados. Segundos, son paralelos, e vais a ver como a conexión que ten a revelación de Lobato, do señor Lobato, ten unha conexión directa ou unha causa-efecto con respecto ao que está por chegar todavía. Eu sento anticiparme sempre, pero é que a información é o que ten. Entón, o que preocupa o señor Lobato non é o que se soubo hoxe, senón o que se poida saber cando chegue o segundo informe da Unidade de Central Operativa da Garda Civil sobre o contido do móvil do fiscal xeral do Estado. Esa é a clave. E iremos vindo nos próximos días como iso se vai confirmando e se vai despexando. Porque, senón porque o señor Lobato, que emprega esa información na Asamblea de Madrid o día 14 de marzo contra a súa rival e adversaria política, a señora Ayuso, non rexistra as conversas notarialmente ata o día despois do rexistro do despacho do fiscal xeral do Estado? De que foi por un exceso de celo, non? A miña curiosidade xornalística lévame a preguntar por que alguén que ten esa información e a emprega públicamente nunha asamblea parlamentaria da Comunidade de Madrid para suliñar o carácter corrupto ou deslizar o carácter corrupto da presidenta da Comunidade de Madrid por mor dunha investigación presunto investigado ou presunto culpable ou presunto inocente, como queramos chamarle, o señor Alberto González Amador, porque non está condeado todavía. A presunción de inocencia é igual para todos. A partir de aí, eu pregúntome por que espera 7 meses para dicir eu vou levar as miñas conversas, os meus mensaxes, as conversacións intercambiadas en torno a este tema 7 meses despois ao notario e fago, curiosa e casualmente, o día despois do rexistro do despacho do fiscal xeral do Estado. Non será que o señor Lobato sabía ou supón ou presume ou sospeita que pode aparecer na foto das conversas que se incauten do volcado, da copia do móvil do fiscal xeral do Estado e, polo tanto, tratou de dicir eu sí, fun e empreguei, pero a min deron o feito. E por iso eu pregúntome o tema. Agora, o que sí quero sinalar simplemente como titular, porque publiquei en exclusiva hoxe no debate, porque eu lin o informe completo da Unidade Central Operativa, é que a Garda Civil xa afirma nunha desas conclusións que a primeira filtración á prensa
A primeira filtración á prensa dos datos confidenciais do novio de Isabel Díaz Ayuso supostamente sae e nace da Fiscalía Xeral do Estado. Eso é demoledor, e iso é o que pon o informe da UCO. A partir de que? De varias conversas, entre elas unha que mantén a fiscal xefe provincial Pilar Rodríguez, tamén imputada no Supremo, coa fiscal de sala xefe da Secretaría Técnica da Fiscalía Xeral do Estado, Ana Isabel García León, e co teniente fiscal da Secretaría Técnica da Fiscalía Xeral do Estado, Diego Villafañe, nas que se habla, e cito textual dos axentes da UCO, explícitamente de que a filtración é realizada por parte da Fiscalía Xeral do Estado. Con que intención? Coa de cubrirse legalmente para dicir, non, nós só nos facemos eco de algo que xa estaba publicado, xa. Pero o delito está na filtración anterior, non na publicación da nota de prensa. E iso é o que se está dirimindo nesta causa. Basteiro, lembro que ti hai un tempo defendías aquí a función do fiscal xeral do Estado, dicías que, bueno, que aínda que estivera a estar investigado, que tería que manterse no seu posto. Non sei se agora, con este informe da UCO, pensas diferente. Non, eu sigo a pensar o mesmo. É dicir, se vos lembrades de unha cronoloxía moi sinxela, esta persona, González Amador, que é a parella de Isabel Díaz Ayuso, afronta unha investigación da Axencia Tributaria por un par de exercicios. Os funcionarios da Axencia Tributaria consideran que hai varios delitos. Eso dáselle traslado á Fiscalía e despois o señor González Amador, por certo, igual nos sona, porque xa que falamos de Aldama, pois está encantado de chegar a un acordo coa xudicial para rebaixar así as súas posibles consecuencias penais e pois despois o que vemos publicado é justamente o contrario, non? Que é o fiscal xeral, a Fiscalía quen lle ofrece un pacto a González Amador e o propio fiscal o que non o quere facer. Que pasa despois deso? Fago un pequeniño salto de 5 segundos. O que pasa despois deso que hai un comunicado da Fiscalía donde se aclaran o desmentido de algunhas informacións que saliran. Eso, por certo, foi o que foi recurrido. Se foi a orixe do propio caso e eso xa non é noticia porque o propio Tribunal Supremo asume, e por eso me preguntabas antes, que o Ministerio Fiscal ten tamén unha obriga de información pública, está no seu propio estatuto. Se alguén vai mentindo por aí, ademais, unha persoa que pertence a un goberno autonómico, o xefe de gabinete da parella do presunto delincuente, pois vai dicindo cousas que non son certas, a Fiscalía... Basteiro, pero estarás de acordo conmigo en que unha cousa é o Servizo Público da Información e outra cousa é revelar segredos. Claro, aí estamos. E aquí ven o complicado, non? É dicir, o que está fora de toda dúda é que esta persoa, que é parella de Isabel Díaz Ayuso, quere chegar a un pacto porque cometeu delitos fiscais e así cree que lle van rebaixar a pena. O que está fora de toda dúda é que o comunicado da propia Fiscalía rebate información que era falsa e que estaba en todos os medios, en algúns medios de comunicación de grandísima relevancia. E a pregunta é si no transcurso desa elaboración dese desmentido se revelaron secretos. Que vemos no informe da UCO de hoxe que ten máis de 50 páxinas? Tampouco vemos unha proba. O mellor aparece, eu non digo que non, pero o que non vemos todavía é unha proba de que o fiscal xeral fixera filtración algunha. Faltan cousas, como di María, por aparecer, como é a propia análise do teléfono do fiscal xeral. Agora, o que máis se analizou foi as comunicacións de Pilar Rodríguez, a fiscal xefa da Provincial de Madrid. Pero que hai tantísimo ruido en todas partes que ás veces esquecemos. Que aquí temos a un defraudador confeso, Bueno, a unha persoa que busca un pacto coa Fiscalía, efectivamente. E que para eso recoñece por escrito, e por eso recoñece por escrito a Comisión de... Deixademe rematar, disculpa, pero que estás dicindo algo que non é verdade. Él non recoñece por escrito nada. No, pero di a verdade. Pero deixasme acabar. Non false esos datos. Parece que falemos por turnos. Sí, eu levo escoitándote todo o tempo. Que non podes soportar que digas que hai unha persoa que recoñece algo por escrito que non recoñece, porque non o fai. Fala ti. A partir de aí, di o que queiras, pero non mentiras. Unha persoa... Calma. Sí, só quero rematar a miña intervención e despois escoitar con toda a atención do mundo a miña compañeira María Jamardo. O que digo que hai unha persoa investigada pola Axencia Tributaria por unhos funcionarios que despois recoñece por escrito unha comisión de delitos para rebaixar a súa pena. Eso témolo. Que temos tamén a persoas, que isto é tremendo, xefe de gabinete da presidenta da Comunidade de Madrid, que é a parella desa persoa que recoñece delitos fiscais,
distribuindo información que non é certa e temos unha fiscalía que a desminte. Haberá que ver se nese transcurso se cometeron algún tipo de irregularidades. Eu, de momento, non teño probas de que así sexa. Mira, eu só quero dicir, primeiro, o E logo señor Bastilema. Alberto González Amador non recoñece por escrito nada. Nada. Porque o abogado que te representa pode querer negociar, afirmar cousas que ti non revisaches antes, coas que non estás de acordo, que non teñe... Discúlpame, se ti vas a un acto xudicial e el está preparando unha vista contigo e afirma cousas, entendo que están preparadas. Cando tes unha negociación extrajudicial, ti non revisas todos os documentos que intercambia o teu abogado coa Fiscalía. Por outra parte, insisto, esa posible estrategia negociadora é unha vía a explorar, que non supón recoñecemento explícito de comisión de ningún delito, entre outras cousas, porque se alguén coñece como se lexisla e se regulan os pactos de conformidade na Fiscalía Xeral do Estado, o regulamento redactao, curiosamente e sospeitosamente, a señora fiscal superior de Madrid, actualmente fiscal superior de Madrid, Almudena Lastra, que é a que se nega a participar nesta historia. É a que di, da miña fiscalía, esta nota informativa non sae. Por qué? Porque sabía como, presuntamente, se cociñou antes a filtración aos medios de comunicación. E ela non quería estar neso. Por qué? Porque, insisto, cando ela formaba parte do Consello Xeral de Poder Judicial que redactou esa norma de pactos de conformidade da Fiscalía e, polo tanto, da confidencialidade máxima que rixe para todos eles, ela foi a artífice e a redactora. E sabía perfectamente que o que se estaba a facer non se podía facer. Proba número 1. Proba número 2. María Veña. O feito é que nin o Estatuto Orgánico do Ministerio Fiscal nin o reglamento posterior que desarrolla ese estatuto di que unha das funcións da Fiscalía sexa desmentir bulos, nen falsedades, nin opoñerse ao relato oficial do xefe de gabinete de quen sexa. Non é unha función da Fiscalía. A Fiscalía o que ten que acreditar en sede judicial que todo iso que se publicou non era certo. Fin da cita. O outro é porse ao servicio dun goberno que quere orquestar unha acción política para derrocar fora das urnas a unha rival política moi forte que, por certo, goberna con maioría absoluta na Comunidade de Madrid. Veña, imos lema. Sí, sí. Porque dá a impresión de que estamos a falar dunha noticia que se publica o día 14 pola mañá, que é moi importante, que é unha noticia do mundo na que se informa de que nese momento Que por alusión ao teu xornal, a Fiscalía efectivamente. o que lle di a defensa que está ben explorar un pacto, non? Entón, o que estamos dicindo é que esa información é mentira. A min faime un pouco de gracia, porque é xusto nesa información na que o abogado recoñece se chegan ao pacto, chegan a partir dun recoñecemento dos delitos, non? Entón, parece que hai unha parte desa información que, se é mentira, E a outra non. E a outra que non. Eu creo que esa información o que está dicindo é que levan enfrascados nun proceso varias xornadas e que, igual que nese momento é a Fiscalía a que lle ofrece, de certa maneira, un pacto de defensa, antes, evidentemente, é o señor a parella de Isabel Díaz Ayuso a que quere chegar a un pacto que pasa polo recoñecemento de dous delitos. Sí, sí. Totalmente. Iván, non sei se te queres engadir algo e cambiamos por último. Nada, unha pincelada. No plano político, a verdade é que é moi chamativo todo isto. Estamos falando de González Amador, da parella da presidenta da Comunidade de Madrid. Este venres declara precisamente, sí, ou está previsto que declare, por eses dous delitos de fraude fiscal e máis falsedade documental. Co cal, a estrategia de embarrar todo o debate político creo que é moi chamativa, porque o foco de que a presidenta da Comunidade de Madrid convive nunha vivienda que foi reformada presuntamente con cartos que proveñen dese fraude fiscal, etc. Todo eso queda nun segundo plano e pasamos un pouco todo aquí o pim pam pum. Por outro lado, volvendo á cuestión esa, eu entendo, Lema, que a información que había nese momento, cando se publicou, era que había, pero faltaba, e non digo que fose falsa, nin moito menos se me malinterpretaches, pero non era completa, faltaba a fotografía xeral, que é o que logo se aclarou.
Veña, que nos quedan 5 minutiños e non quería deixar de falar tamén de Teresa Rivera, porque nos vindeiros días todos os novos comisarios da Comisión Europea tomarán posto do seu cargo, entre eles a vicepresidenta e ata agora ministra Rivera. Votarán a favor os populares europeos, non así os españois, e pregúntovos así en 30 segundos a ver se me pode respostar cada un de vos. Foi acertada a decisión dos populares españois e serviu como medida de presión precisamente para obligar a Sánchez a decir, bueno, apoio os candidatos italianos, o italiano Meloni e o húngaro Orbán? Bueno, non sei se foi acertada, pero en 30 segundos sí que acerto a dicir que agora a ministra Rivera está nunha posición delicada, non? Dependendo de onde chegue a investigación da Dana, ela vai estar moi sinalada. Foron menos de 30 Por segundos. menos de 30. Xa, que asustasme, María. Basteiro. Bueno, eu creo que había un obxectivo claro, non? Que era facer unha cortina de fume sobre Carlos Mazón. Eu creo que todo vai ter que ser reformado, todos os protocolos a todos os niveis. O Estado, o autonómico, hai que darlle unha volta a todo. Pero claro, se non che vale Teresa Rivera como comisaria, unha persoa que ten un prestixio internacional apabullante, de feito, a presidenta da Comisión Europea, Partido Popular Europeo, fainas o número 2, pode ter algo que ver con que teñas a un presidente autonómico nunha situación como a que está. Ao final foron 10 días de ruido, o Partido Popular Europeo pois serviu un pouquiño esa estrategia tan nacional e ao final acabaron caendo as pezas polo seu propio peso. María? Pois mira, a min pareceme unha vergoña que unha persoa que é a máxima responsable da falta de previsión, mantemento, xestión, execución orzamentaria, administrativa, política, para manter en orden os canais, os barrancos que desbordaron na última riada de Valencia, que é a señora Teresa Rivera, que non tivo nin a decencia humán, xa non digo política, de ir a Valencia para nada, e que ten totalmente silenciado o director xeral da Confederación Hidrográfica do Xúcar, que non deu unha soa declaración ata de agora. A min pareceme que é unha vergoña para o noso país que esta señora sexa premiada ou teña sido premiada con este comisariado europeo. Pareceme un motivo de vergoña para todos os españois, sexan do signo ideolóxico que sexan. Esta señora debería estar noutro lugar, dimitida como ministra e, dende logo, non recompensada en Europa, donde hoxe xa deixou claro o presidente Pedro Sánchez que seguirá con esas políticas espantosas que levaron a esta situación da Dana de Valencia por non ter atendido as cousas que lle competen a señora Rivera e a transición enerxética que lideraba. Iván. Bueno, a estrategia se foi gañadora foi para o presidente do Partido Popular Europeo, para Weber, que eu creo que se apoiou un pouco e utilizou a Feijóo, que realmente quería boicotear e tumbar a súa candidatura. Weber utilizou, eu creo, un pouco para forzar as costuras nesa liorta interna, pois, ca presidenta da Comisión Europea, que pertence ao mesmo partido. Non esquezamos que quen elexiu a Teresa Rivera foi a presidenta da Comisión Europea, que é do Partido Popular Europeo, é conservadora. Eu creo que o gran, en estas liortas internas, Weber imporse un pouco a von der Leyen, eu creo que o gran perxudicado son os consensos europeos, ese consenso que había dos partidos proeuropeos, esa ventana, bueno, que se abre a acordos ca ultradereita, porque, lóxicamente, o candidato de Meloni ia sair igual, fose con todos cun gran consenso ou sen os apoios do partido, o sea, ca propia ultradereita, os conservadores liberais podría sair igualmente. Co cal, eu creo que o que sae dañado son os grandes consensos europeos. Fixo de dano o presidente do goberno abrir as portas a votar coa ultradereita, coa esa ultradereita da que aquí fuxe? Sí, bueno, o Partido Socialista chegou a un acordo no mes de xuño que as tres grandes familias europeas. Meloni solo tiña un posto de comisario, que a todos os países lle corresponde elexir un comisario, e o que fixo von der Leyen para equilibrar, eu creo que tamén foi unha forma de dividir en dúas familias a ultradereita. De feito, Vox non está na mesma familia, por exemplo, que Meloni, está ca de Orbán. Eu creo que tamén un pouco nesa estrategia divisiva
foi a propia von der Leyen quen decidiu elevar e añadir un posto máis unha vicepresidencia máis para Meloni. Que digas que aquí fuxe da extrema dereita Pedro Sánchez, que está gobernando co apoio de Junts e PNV, que son extrema dereita. Falaremos tamén de Junts e de PNV a vindeira semana, seguro que seguiremos falando de Víctor de Aldama, de todos os casos dos que falamos hoxe, do fiscal xeral do Estado, de Lobato e de todos eles. Moitísimas grazas, María e David, por estar hoxe connosco. Moitísimas grazas, Basteiro e Iván Gil. E moitas grazas a todos vostedes, os que nos seguen en directo e os que nos seguen en diferido. Son María Chedaisto e Conexión Galicia e vémonos os luns.